Si onte era a oposición de Vilagarcía os que alzaban a voz en contra do equipo de goberno da vila pola obra da gardería de Vilaxoán, esta mañán foi a presidenta da Deputación de Pontevedra a última en pronunciarse sobre o tema. Na súa exposición, Silva acusou os populares de Vilagarcía de oportunistas. Que as nenas e os nenos van a ter un centro de educación infantil e que saiban que o Partido Popular o que quere é que o goberno de Vilagarcía perda a subvención para ver si son capaces de, en lugar de seguir caendo dunha forma alarmante en apoio electoral, logran aumentar un pouco a súa posición, que non o van a conquerir. O PP de Vilagarcía quere que lle vaya mal a Vilagarcía, en particular a Vilaxoán, e a min me parece vergonzoso. O Partido Popular de Vilagarcía considera que a xestión deste proxecto, que conta cunha axuda de 600.000 euros da Deputación de Pontevedra, é a peor que se lembra. Por outra banda, o Grupo Municipal de Esquerda Unida sinala que as explicacións de Rebella supoñen directamente unha burla. Ambas formacións enviaron 2 comunicados nos que coinciden en que o Executivo minte ao asegurar que estas obras están técnicamente acabadas. Pola súa banda, hoxe a presidenta provincial tamén fixo referencia á situación na que se atopa a instalación neste mesmo momento. Unha vez que os técnicos de área de cooperación analicen toda a documentación, se irá a visitar todas as obras, esta e todas as outras que entraron o 31 de decembro, e aí se confirmará si esas certificacións están acorde co que se tiña solicitado por cada un dos concellos. Dende o PP sinalan que a portavoz municipal Elena Suárez preguntou durante o último pleno se a gardería estaría lista antes de finais de ano. A resposta de Varela foi que confiaba na palabra do xefe de obra, que lle decía que sí. Con todo, tras acabarse o prazo coa gardería sen cristais e chea de montículos de area, o Executivo asegura que as obras están técnicamente acabadas e só hai que finalizar desaxustes detectados pola dirección.